Sexa cal sexa a túa explotación, xa sexa agrícola ou gandeira, pequena, mediana ou grande, sexa cal sexa, en Argo Xestión Agrogandeira xa tes a túa entidade de aconsellamento. En Argo, cremos no asesoramento personalizado, escoitamos as túas necesidades e damoslle solucións. Contamos con ampla experiencia na tramitación de axudas e subvencións, elaboración de proxectos, medición de fincas, arranxos de catastro e xestión de partixas. Argo, a solución do mundo rural. O mellor momento para degustar as primeiras cereixas será na 10ª edición da Feira do Viño da Cereixa de Belesar, que se celebra os días 16 e 17 de maio. Unha decena de colleiteiros e 4 adegas prepáranse xa para esta cita tan singular, que reúne as beiras do Miño entre o Saviñao e Chantada numerosos amantes tanto do froito como do boviño e da gastronomía. Todo mesturado cunha paisaxe senlleira como a desta localidade, e da música nunha data tan sinalada como é o Día das Letras Galegas. Evidentemente vai haber moita música, vai haber moita mantenza, é dicir, churrasco, pulpa, feira, carne ao caldeiro, evidentemente, o certamen da Turuxos, estará o grupo Merixel, garrafón.com, a charanga Estoupa Caldeiros, a charanga garrafón.com, como antes suliñaba, grupo de gaiteiros, vai haber moita festa durante todas as dúas xornadas, esperemos que tamén nos acompañe o tempo, non? E aparte da feira. Este ano o pregón desta Feira do Viño correrá a cargo de José Mouriño Cuba. Que é un referente do sector agroalimentario en Galicia, foi un dos persoeiros que gracias a él se lle deben algúns consellos reguladores a nivel de Galicia, fixo moito polo da Ribeira Sacra, polo viño, é un auténtico entendido, participou en numerosos pregós, en charlas, en conferencias deste sector, e a verdade que para nós é un gran orgullo que poda estar nesta 10ª edición José Mouriño Cubo, que foi tamén o xefe do ICA, xubilado pois o pasado ano. Rodríguez Porto, adegueiro e colleiteiro de cereixa, é un dos impulsores da Feira de Belesar, organizada pola Asociación Papeiros e Rabudos, unha iniciativa que pretende promocionar esta localidade e o turismo nos municipios de Chantada e o Saviñao. A Belesar, ainda que non haxa ningún evento e ninguna, pois é un entorno fermosísimo e acuden xa centenares e centenares de personas durante todo o ano, non? O ano pasado, por exemplo, o catamarán que poden utilizar xa nestas datas tuvo uns máis de 6.000 personas, non? Durante todo o ano. E hai moita xente que acude pois para facer senderismo, para a ruta do Románico. Belesar é un punto fermosísimo, eu penso que é unha referencia da beleza de Galicia. E aproveito pois para invitar a todas as persoas e a todas as persoas que siguen Tele20 para que acudan polo menos un día dos dous, aínda que sea o Día das Letras Galegas, que tamén hai que celebrar, pero que acudan a Belesar, que é un bon sitio para ler un poema, por exemplo.